Comezamos a análise da xestión económica de 2016 revisando os ingresos procedentes da Consellería de Educación, que é a entidade que participa en maior medida no financiamento do centro. A asignación máis importante é a denominada gastos de funcionamento, na que se inclúe unha partida de 18.500 euros. Esta é a contía que se lle abona a unha empresa coa que a Consellería de Educación asinou un acordo de colaboración hai uns anos para que se impartise no noso centro o módulo equino do ciclo medio de conducción de actividades físicas e deportivas no medio natural. Da área institucional das bibliotecas escolares proceden dúas partidas específicas, tamén chamadas finalistas. 900 euros para financiar as actividades do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, máis coñecido como Plan B, e 920 euros para os clubs de lectura. Estas partidas xustifícanse perante a Administración Educativa no remate do curso 16-17. No 2016 investimos case 2.600 euros na campaña de Fondo Solidario de libros de texto. De acordo co procedemento establecido pola Consellería, o IES Pintor Colmeiro abonou en setembro o devandito importe, que foi reintegrado ás arcas do centro no mes de novembro. Os libros foron adquiridos en librerías do Concello de Silleda. A última partida procedente da Consellería corresponde ao financiamento dos proxectos de uso do galego, que no 2016 foi de 440 euros. Ocupámonos agora dos ingresos non procedentes da Consellería de Educación. O denominado Servicio Español para la Internacionalización de la Educación, o SEPIE, achegounos dous ingresos que suman 3.420 euros e que se destinan a financiar as actividades relacionadas cos proxectos Erasmus dos ciclos formativos. Quedan como remanente para o 2017 máis de 2.500 euros. O centro participou no programa de distribución de froita fresca que auspicia o Fondo Galego de Garantía Agraria, o FOGA, un organismo que pertence á Consellería de Medio Rural. O IES Pintor Colmeiro investiu uns 1.000 euros, dos que xa se recuperaran 486 a finais de ano. Contamos con recibir a cantidade restante ao longo do primeiro semestre de 2017. Por último, rexistramos os ingresos procedentes das fotocopias e das taxas de matrícula, das contías que debe satisfacer a concesionaria da cafetería pola prestación do servizo e unha achega de 200 euros que fixo o Concello de Silleda. En total, uns 5.700 euros. Imos cos gastos e comezamos polo capítulo enerxético. O ano pasado investimos 7.000 euros en gasóleo de calefacción a un precio medio de 50 céntimos por litro. Lamentablemente, as cousas están cambiando e a primeira carga do 2017 xa acadou case os 70 céntimos por litro. É importante lembrar que a partir do verán de 2016 cambiou o modelo de xestión da adquisición do gasóleo por parte dos centros. Unha noticia que contou con certo eco mediático os pasados meses. A Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria puxo en marcha un sistema de contratación centralizada que funciona do seguinte xeito. Estableceuse unha división do territorio galego en 70 lotes, de maneira que en cada un deses lotes ou comarcas poden operar entre 1 e 3 proveedores. Nos estamos no lote 61, chamado Deza Occidental, e só contamos con un suministrador autorizado, que é, por tanto, a única empresa a que lle podemos solicitar orzamento e a única a que lle podemos comprar. Seguimos coa enerxía, neste caso a eléctrica. A facturación do 2016 seguiu a tónica dos últimos anos, é dicir, con tendencia á baixa. O IES Plurilingüe Pintor Colmeiro leva uns anos realizando investimentos en iluminación de baixo consumo e esa política permitiu ir reducindo progresivamente a facturación anual desde os aproximadamente 14.500 euros do ano 2010 aos 9.865 do 2016. A actuación desenvolvida este ano foi a substitución das grellas de tubos fluorescentes dun bo número de aulas por unhas equivalentes de baixo consumo. O gasto en comunicación acadou os 4.000 euros. Neste apartado sumamos o correo postal, a telefonía fixa e móvil e as 3 liñas ADSL que o centro ten contratadas, unha delas, por certo, desde o pasado verán. En
Entre os mantementos específicos de equipamentos destacan os referidos á caldeira de calefacción, ascensor e alarmas, tanto de incendio como de intrusión. A facturación por consumo de auga mantívose dentro da tendencia dos últimos anos. Entramos no terreo das tecnoloxías. No verán asinamos un novo contrato de renting para atender o servizo de copia e impresión. O servizo é satisfactorio, contamos con máquinas novas e o gasto en impresión mantense mesmo por debaixo do de anos anteriores. A operación debería ter incluído a devolución das máquinas antigas, pero os gastos de devolución superaban os da compra, polo que optamos por adquirilas e prestarlles mantemento con recursos propios. A posta en marcha dos novos grupos dos ciclos de comercio aconsellaba facer un esforzo para dotar as súas aulas de referencia cos recursos TIC que requiren para impartir os módulos. Tamén se fixo unha renovación das áreas informáticas do taller de tecnoloxía e da aula de música, respectivamente, ademais de outras intervencións de menor calado. O centro dispón neste momento de 10 aulas nas que hai ordenadores para uso do alumnado. O que chamamos mantemento xeral é, obviamente, a partida que xera máis gasto, dado que comprende o conxunto das actuacións que a diario se levan a cabo para resolver todas as incidencias que se van detectando tanto nas instalacións como nos exteriores do centro, que tamén dan moito que facer. Por citar algunhas das actuacións máis frecuentes, fontanería, hai que ter en conta que temos 13 baños no centro, fallos na iluminación ou no material eléctrico, problemas coas portas, coas persianas, incidencias cos recursos informáticos que sempre están requirindo atención, etc., etc., etc. O saldo bancario co que rematamos o ano 2016 ascendeu a algo máis de 7.200 euros. En cambio, o remanente que se incorpora ao exercicio 2017 supera os 12.600 euros. A causa de que haxa tanta diferencia entre o saldo bancario e o remanente contable radica no feito de que 3 partidas orzamentarias non estaban ingresadas a 31 de decembro de 2016. Son estas: contratos programa, 3.600 euros, plan de mellora de bibliotecas escolares, 900 euros, e clubs de lectura, 920 euros. Finalizamos este repaso poñendo deberes para o futuro máis ou menos inmediato. Agora que xa se conseguiu a reparación do tellado, hai que requirir da Administración Educativa que bote man doutros elementos que necesitan unha reposición inmediata. 2 exemplos: o canalón da parte traseira do edificio, xa moi deteriorado, e a cancela de entrada.